Ola, señoras e señores, que tal? Como están? Benvidos ao A Voltas co Prato. Son as 7 da tarde, estamos, como sempre, cociñando en directo na televisión de Galicia, porque a nós gustanos facer a cociña en directo. Porque depois ides por aí e hai outras cadeas, hai outros programas que non fan a cociña en directo. Pois nós sí, que se queima unha tortilla, queimas en directo. Que che cae a pota das lentellas, caeche en directo. Xa está. Todo en directo neste programa, a vida en directo. Seguídenos en @voltas co prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e agora imos chamar aos cociñeiros do A Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merche Rodal, un aplauso para eles. A ver, antes de nada, a ver, estáseme complicando o tema de presentar. Pensei que ibas a contar outra vez o do frío. No, estáseme complicando o tema de presentar porque estou escoitando todas as músicas polo pinganillo. Entonces, a ver se o podemos quitar, porque estou escoitando... Vaya día levas, absolutamente todo. Gracias, compañeros, compañeras, gracias. Julio, como estás? Moi ben, e ti? Ben, moi ben. Opa, chupei frío hoxe. Xa estamos outra vez, co frío. Chupei un frío hoxe. Pois non sei a mañá que pasache, pero a mí estás dándome unha tarde... Verdad, unha brasa de tarde. Unha brasa, sí. Bueno, mándolle un bico aos meus compañeros da mañá, porque pasamos un frío espectacular, Merche, como estás? Ben, eu ben, te calociña, mira, manga corta. Estás preparada? Podo facer o de Merche Rodal, non? Que estou mirando para arriba, así, veña, vamos alá. Hoxe temos connosco a sorte de ter a deusa das tortas. É a mellor, É a mellor, Merche Rodal, sí, querémola moitísimo. Esa cámara está só para ela. Esta cámara é, bueno, en Só realidad, para ela. é como a cámara de Merche, non? Podemos chamar a Merchicam. Merchcam? A Merchicam. Está dicindo o xefe que non, pero sí, vai ser a Merchicam. Merchcam. A Merchicam, a partir de ahora. Bueno. Que eran 24 cuotas, por favor. Merchcam. Queredes cociñar? Sí. Sí, claro. Pois veña, a ver, pola Merchicam, vale. A ver que nos trae María da Coruña. Hola, soy María, vivo na Coruña, pero nací en Betanzos e veño que os cociñeiros me enseñen a facer unhos dulces de Navidad, porque agora estamos nas datas e necesitamos saber un poste. A min gustame facer panetone, e facer tarta de queixo, e facer galletas de manteca, e a ver con que me sorprenden. Mando un saúdo aos meus fillos, a miña neta, as miñas noras e a todos os veciños de Betanzos e da Coruña. Veña, un aplauso para María da Coruña, que ven hoxe, bueno, pedindo moitas cousas, pero antes de falar da receita quero que vexades a María fendendo leña. Eso é un spoiler, Mira, María fendendo leña, é un spoiler do programa, sí, pero mira, María, de tronco é de día, ou é o día? Ah, de tronco é o día hoxe, claro, non pillaba. Xulio, que vas facer, un tronco? Un tronco. Vale, moi tronco. Un tronco. Un tronco, pero mira, a ti choves. Lembraste que ano pasado fixen o tronco máis doado do mundo? Sí. Pois este ano é máis doado ainda. Ah, vale. Con galletas tamén, pero que vamos triturar, vamos facer unha pastiña e vamos rencher nunha crema de queixo. Vale. E despois vou facer uns adornos tan bonitos. Tan bonitos. Dame medo a túa cara. Tan bonito. Estou tan contento. Dame medo a túa cara. Estou moi contento. Sí? O sea, o día que máis contenta pode estar Begoña cando ven aquí, pois eu hoxe estou máis. Vale. Pois Xulio Mato vai facer un tronco tan bonito. Tan bonito. Que vai ser tamén, increíble. Como non saga. Como non saga. Enseñamos as figuritas. É o que hai. E a deusa das tortas, Merche Rodal, con que tronco, con que cousa nos vai a sorprender? Eu vou transformar unhas filloas nun tronco de Nadal que María esta vai a ser a sobremesa da túa casa nestas Navidades. Ostras. Pero bendíchelo moito mellor que Xulio, incluso, No, sí. O sea, Xulio dixo tan bonito moitas veces, pero... Esta vai a ser un tronco, María vai a alucinar. Uf, pois... Se sale. Se sale. Señoras, señores, estamos en días de Nadal, así que seguimos coas recitas de Nadal. Na Voltas co Prato marchamos con... Xulio Mato. Que teño o lombo hoxe. Claro, ti podes me zoupar a min, pero eu a ti non. Pois ti eres moito máis novo. É que? Moito máis novo. É que? Bueno, primeiro de todo, ti pasache frío, pero eu pasei un frío. Boa, ti pasaches frío tamén, Eu pasei un frío. Pero porque además eu, aparte de pasar frío, estaba traballando mentras pasaba frío. Eu estaba traballando mentras pasaba frío. No, ti fuches a camiñando, que dixeche, fun a andar, estaba andando Que e non daba fun mo aire. andar, fun gravar. Sí, pero andando. Eu estaba parado, E non é traballar. quieto con os ventiladores Non é traballar. enormes aí atrás, Xulio, que teño o lombo, Xulio. teño unha contratura aquí.
Que pasa a túa cabeza. Queres que che- No, queres? no, quieto. Bueno, Eu quitas, vamos a triturar primeiro de todo galletas, vale? Veña. Galletas destas, das que máis nos gusten. Neste caso, a min gustan moito estas. As que- Sabes o leite con galletas e cacao que tomamos de nenos e para cenar moitas veces? Sí, que son con Pois as galletas. Vais a ver a isto. Ah, sí? Sí, que se chaman como a nosa convidada, ademais. Dice que rápido son. A ver, notouse. Bueno, pues Son as galletas da nosa convidada, Eso certo? é. Utilizamos o procesador hasta que nos quede así un polviño, vale? Ah, xa tiñas aí. Sí, por senón paso o programa. Cantas fan falta? Máis 350 gramos. 350 gramos de galletas. 350. Ah, 350. Eso é. Entón, vale, iramos aquí. Mira, con outra tantadiña xa temos todas. Mira que prato máis destas datas, eh? Xa usaches moito esta semana, estes días. Onte, pero... Ves? Xa os Onte non me sabía. acordo de decircho. Pero xa o recordaste. Bueno, sí que pasache moito frío, eh? E ti tamén. Por eso estás tan abrigado. Porque ti, por exemplo, ti estuveches nunha cámara, non? Dentro dunha cámara. Dentro dunha cámara Máis metido. frío que unha cámara. Pero que necesidade? Pois non o sei. Pois que teño dúas fillas para alimentar. Xa. Esa é a necesidade. Pero o mellor de todo foi cando se xa fora e che dixeron non, podía estar a 10 graus en BB1. Xa che digo. Digo, Por qué? Por qué? bueno, Veña, seguinte paso. veña, seguinte paso, mira, ahora temos, deixamos aquí o prato, mira, 2 culleres de cacao en pó. Vale. Vale. Por eso te digo que esto vais a ver a... O leite con Mira, galletas. temos Leite con as galletas. Hai un grupo de música que creo que é de Muros ou de esa zona de aí que se chama Leite con Galletas. Ah, sí? Que é moi guai, sí, que versionan un montón de grupos e é moi guai. Ves como me puxeron un tiro, porque é verdad. Moi ben. Non mentín. 30 gramos de manteiga. Sí. Vale, e 230 mililitros de leite. Vale. Vale, entón isto vamos mesturando xa. Pero estás ablandando a galleta. Temos que facer unha masa, cañotas. Ah, vale. Chamádenos ao 664-4834-19 é o teléfono da Voltas co Prato. Como sempre, podedes falar con nós, contar o que queirades. Pasastes frío hoxe, empapastes vos onte, ides vos empapar mañán, porque din que volve chover. Chamade, contade unha Voltas Que co Prato. aburrimiento de chuvia, eh? E como sempre, repartimos 50 euriños dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da televisión. Da galleta hoxe, non, do tronco. Dos troncos. Dos troncos. De Podía María ser- vendendo troncos. Podía ser a tele vasca hoxe. Por qué? Porque ah, defender dos troncos. escolares, dos Claro, escolares. escolares. Bueno, mira, esta é unha masa que vamos ter que... Isto, ei! No, Xa non, xa ten que estou eu ver- para que non se queime. Mene aí, home, Claro, menos mal. No, menos mal que estou eu, Menos porque se mal. non Levas unha queimas. semana productiva de... Alucinas, Sí, sí, no, alucinas ti, que non estás afeito. Vale, está. Ahora botamos aquí, e o que facemos é integramos todo, vale? Moi E ben. ti dirás, pois echo los guantes para non queimarte, tamén. Pero sobre todo é porque queda unha masa pegañenta, que necesita un par de horas de nevera para que colla estructura, vale? Ostras, isto. Dame ganas xa de meterlle a boca, así. É que mira, que cheira? Isto A leite con galletas. Cheira a leite con galletas. A leite con galletas, é Moi verdad. ben. É que aquí non hai trampa nin cartón. Moi ben. Vamos a deixar a Xulio cantando o corpo que hoxe posou frío e imos con Merche Rodal. Veña! Quero ser unha filloa. Teño problemas coa miña filloa. Xa. Sabes que pasa? Vouche dar unha... A ver, as primeiras sempre saen mal, non? Claro, a primeira normalmente sae mal. Vale. Pero a masa de filloas ten que estar feita con media oriña, cunha ariña de antelación. E non tuven tempo. Acabo de facela agora mesmo. Entón, Non está como ten que estar. Gordiña, ben posta para ir a esa tisola. podo dicir algo? Sí, claro. Entón, é culpa túa. Sí. É, Vale. é todo culpa miña. Quero dicir, porque estabas dicindo aquí vendendo como que tal, no, pero porque isto é un truque, o sea, é algo que hai que facer, sino mira, está demasiado blandiña porque Sí. Vaya, filloa. que isto non quere dicir que vaya a estar mala, sabes? Está riquísima, É que- pero é que facemos. para que engorde a masa ten que estar máis tempo na neveira. Pero é que que facemos. facemos? Solución, botarlle un poquinho máis de fariña. Vale. Botamos un poquinho máis de fariña, entón facemos que a masa engorde máis rápido e volvemos facer. Que por que está oscura esta masa de filloa? Porque leva 15 gramos de cacao. Oh, é que ule... A cacao? Sí, ule a cacao. Que si non, que si queres facer o tronco de Nadal con filloas normais, non pasa nada, eh? Bueno, pero é que... A ver, un tronco de Nadal mola que leve chocolate, Claro, que eu sexa pensei, escuro, claro. non? Non sei. Vamos a intentar salvala, vale? Pero faremos o que poidamos. Bueno, está aí. 1, 2, aí está, uepa. Bueno, A segunda se irá mellor. E iso, imos A ver. poñerlle un poquinho máis de cacao. non Que? é que me apeteza moito comela. Pero despois, mira, con nata montada, con arandos, con frambuesas, vai estar moi rico igual.
Está roto Que de no- todo, Merchi. O Sí, sea, sí, sí, sí. Que vas facer con eso? Mira, non está tampouco tan mal. Querémola igual. Esa vai ir polo medio. Vou chamar á convidada, porque isto non vai a ninguna parte, así que recibimos cun fortísimo aplauso a María da Coruña. Un aplauso para ela. Por favor, María, pasa por aí, arrímate. Ai, que me dá un bico. Mua. Mua. Arrímate aí a Merche, por favor, por favor. Hola, María. Ti sabes que a primeira filloa sempre sale así un pouco daquela maneira. sí. Pois esta é a primeira Vai filloa do repartindo día de bicos, hoxe. María. Vai repartindo bicos, María. Vamos a probar. Ven pa aquí. Faz Imos ben, probar coa segunda. Un poquinho de manteiga. Imos a arriscar. E non lle imos botar máis fariña. Porque non temos tempo. E tampouco quedou tan mal. No, muller, porque A ver, me se vale. fora touciño, seguro que era millor. Bueno, son Ai. filloas de leite. Bueno, é que E van a... Pero o touciño vai ben. Valle ben. touciño vai ben. Fixen o a modo das filloas normal e boteille 15 gramos de cacao en pó para que queden así oscuriñas, por darlle un toque de Nadal, un toque de tronco de Nadal. Moi ben. Despois recheamos con nata montada, cun poquinho de cacao tamén para que facer trufa. E poñémoslle arandos e frambuesas. Moi ben. Bañamos con chocolate. Poñemos amendoas. Máis chocolate. Iso é unha bomba da locería, Un tronco así de Nadal, Nadal. Sí. María na cara tiña unha expresión e no corpo outro que tiña así os brazos cruzados. Como a que... A ver que pasa. Fías ou non te fías de Merche? Sí. Sí? Vale, Menos mal. vale, vale. Sí, sí que me fío. E agora, para adornar por riba o tronco de Nadal no último momento, o último adorno, imos poñer un poquinho de chocolate. Como temos aquí chocolate derretido, ai, queima. Un poquinho así, un par de culleradas. Cuidado, Merche, que se queima a filloa. Bou, non podo estar a todo. Era Facemos broma. así. Que non se queimou. Queres que lle bote No, onde sé, está? No, Así. ti nin a mires. E que- enrolamos. Porque despois isto va a quedar como unhas cortezas que imos adornar despois no último momento o tronco de Nadal. Enrolamos e ten que arrefriar. E despois, cando desenvolvemos, rompe o chocolate e queda así como corteza. Bueno. Entón vai aparecer máis un tronco de Nadal. Ah, moi Vale, ben. vale. Bo truco, bo truco. Así, sí. deixámolo aí. Vamos pola filloa, a ver si esta vai mellor. Bueno, atención, vamos poñer un pouco de música de tensión, veña, para este momento, a ver si lle dá a volta. Vamos, Merchi, vamos, Merchi. Tensión no plató da voltas co prato. Así é máis difícil, eh? A deusa das tortas. E non queres ir ver o que está facendo Xulio No. por aí? Queres ver o que estou facendo? No. Pode fracasar. No, no. Vamos, Todo Merchi, Galicia vamos, Merchi. pendente. Merche Imos Rodal deixar que se faga un nerviosa. poquinho máis. Empeza a temblar a mão, xa sabedes que lle tembla cando se pone nerviosa. ves? Queres ver o que estou Ten facendo? que... Vale, vámonos a ten que deixar, moverse un sí, porque poquinho está máis. poniendo nervioso de verdad, veña. Aí está, vamos con Xulio Mata. Bueno, A ver que mira, fai, Xulio. eu vouche facer o tronco de Nadal máis fácil da historia. A ver. Non hai risco de que se che agarre, non hai risco de que se che queime un biscoito no forno. En vez de botarlle unha mão, está lá afojando. Non estou No. fogando. No, eu dixe, vamos, Merchi, mira, esa vai a salir. E dixeche, non hai risco de Eu estou botar. distraendo a túa atención para que non marees. Vale? Está saindo Entón, ben, mira, aí está. Temos Todas aquí as miradas sobre Merche Rodal. unha mestura de galletas, cacao, Ai, e Dios leite mío. e No, un poquinho no. de manteiga. Non Esto, che- mira, non che estamos facendo esto caso. ule. Sí, María, sí, que, Vale, María, que sí. me importa, tú non me importas. Mira que ben ule. Ule aí. Que rico. Leite con galletas, verdad? Sí. Pois aí a temos, mira, e vamos a rencher. Teño aquí nata e azúcar montadas. E agora vamos a meter un poquinho de queixo crema e vamos a facer unha cremiña de queixo para rellenar. E despois o máis bonito que vamos, poñemos adornos tan bonitos, María, xa verás. Xa verás. Como dixeches? Como? Tan bonitos. Ue, se decía, o que fixen? Estás desenchufado. Sí, porque pisei o cable eu, con só así de listo. Pois é que teño aquí un tinglao montado de electricidade. Eu... Merche, como vas que filloa? Oh, ben, moi ben, espectacular. Merche. Necesitas outra tixola ou algo? Que non, que está perfecto todo. Está perfecto. Está perfecto todo. Empeza a cheirar a queimado, Merche. Que non, mira, esta... Pois que non adelantou. Ui, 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 ui. Mira, cañotas, A ver. cañotas, cañotas, mira, mira. Ahí vamos. Vale, un aplauso para Merche, veña, un aplauso. Moi ben, Merche. Moi ben. Despois deste aplauso, teño que dicir a María se ten algunha preferencia por algunha das dúas ou... Non probo, non che dixo nada.
Falou María, falou ben. Mientras nas pobres non digo nada. Pois entón tens que ir á zona de sufridores. Un aplauso para María, que vende a Coruña, está no Voltas co Prato, Televisión de Galicia. Bueno, chegou un dos meus días favoritos. Non é polas vacacións do cole, xa non, por desgracia. É porque hoxe cociñamos tronco de Nadal. E sabedes por que se fai? Polo visto, xa hai máis de 2000 anos, había costume de queimar un tronco a noite de solsticio de inverno, 21 deste mes. E como agora non é tan fácil ter un tronco na casa, facémolo de chocolate e papámolo. Eu creo que é moito mellor, non? Hoxe temos dúas versións moi apañadas do tronco de Nadal. Clásico, sen forno e con recheo de abondo. Tomade boa nota e non deixedes de facelo, que as cousas dos nosos devanceiros por algo son. As receitas, como sempre, en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir, por favor. Que agora xa pasamos ao luar e o seguinte que temos que pillar é o Land Rover. Xa non quedan programas con máis Instagrams que o noso. Así que, por favor, seguídenos. Dádenos amor. Vamos con Xulio, que Merchi vai un pouco ben agora. Mira, masa recién feita, masa repousada. Na casa non va... Mira, no, pero... Tira, Esta está dura, dura. Colle un poquinho de corpo, Sí. vale? Entón, mira, vamos a estirar un papel de forno aquí. Molt bé. Vale, e vamos a poñer outro por riba. Que pasa? No, estaba admirando a túa maneira de traballar. A miña maneira de traballar? Sí. Fago que podo, hombre. Mira, agora vamos a ir estirando. Que pasa? Que pasa? No, que vou facer unha pregunta de concurso vale. para que ti poidas responder mentre traballas. Veña, a ver se dou feito dúas cousas. Sí, ó. Señoras e señores, xente que está na casa, de que é o rolo de Xulio Mato? De galletas. Tiene que mirar a chuleta e digo, que querrán que diga? Leite con galletas e cacao. No, De galletas. 664 4834 1950 euros en xogo, 50. A finais de mes, Buah. A finais de mes. Hai xente que xa cobrou, porque hai empresas que pagan antes para que podes gastar os cartos Sí, en Nadal. para que sea máis bonita a Costa de Xaneiro Claro, despois. pois é verdad que hai Joder, empresas que madre pagan mía. antes. Pois, En serio. gracias por nada a esas empresas. A nosa non. No, a nosa non. A nosa non. Eu non quero, no. E a mí non mo dedes antes. No, a mí todo lo pasaba. A mí despois. Que eu con cartos poño moi tonto. E son poucos, imagina. Son poucos, Se son imagínate. moitos, imagina. Imagina. Bueno, chamada a Voltas co Prato, de que é o rolo que fai Xulio? De galletas. 664 4834 19. Bueno, non me digas que non é doado, que non é Sí. fácil. Mira, vamos a mirar o grosor. Eu penso que casi debía valer, Ai, ti Mira, dirás, eres tío ahora que pesado. vamos a facer igualar un poquito, o que vamos a hacer é recortar e igualar os E iso vai saber a leite con galletas. Home, esperemos, porque é o que leva, leite e galletas. Vale, perfecto. Pois Vale, veño, imos por aquí. imos con Merchi Rodal, a ver si... Galletas, vete para acá. Ven. Ahí va, mira, que en serio vemos. Moi ben! A terceira vai vencida. Que guai! Moi ben, Bravo! Merche Rodal, volve ser a deusa das tortas, a deusa das sobremesas do Voltas co Prato, perder o título, pero recuperou. Estiveche nominada, durante uns minutos, Sí, xa. Estiveche nominada, sí. Nominei-me hasta eu. Sí, exactamente. E agora que? Nata montada, cun pouquiño de cacao en pó e con azucre. Imos facer unha trufa que vai ser o recheo desas filloas. Pues rico, ¿no? Uy. Trae pa aquí, mira, pon aquí. ¡Ah! ¡Qué lío! ¿Cómo se saca Vale. esto, Merchi? Así, con cuidado. Dalle, non te... Veña. Moi ben, non hai problema. Fran Cañotas, o teu pinche de confianza. Vale. Non a toques, que me quedara ben. Pero estaba poñendo a bonita para Vale. que se vesa realmente que fixeche moi quedou ben. moi ben. Vale. Esto apago ou vas facer máis, non? Apaga xa. Vale. Temos nata montada. E isto tamén, o cazo. Sí, apaga xa. Vale. Perfecto. Eh, Todo apagado. Vale, para que quede o tronco bonito, temos que cortarlle os bordes, vale? Ah, fillós. Sí. Porque se tiveremos Para que unha sexa un tixola, tronco. por exemplo, cadrada, estaría genial. E isto podes comer? Sí, claro. Non ten azúcar por agora, Xa. Estábame sabendo cero a... Porque non ten azúcar por agora. doce. Agora temos que recheala. Pero, Pero si collo un pouco desto, mollo un pouco desto aquí, vai a ser o tronco, ese vai a ser o tronco de Nadal. así, e collo un arando, e meto aranda, e meto isto... Eso é a sobremesa, efectivamente. Ah, pois quedou chivo, Moi ben. Moi ben.
Mira, estaba pensando eu, necesito outro prato. Estás pensando que ten pouco recheo. Estou pensando... Non, Ten pouco recheo, Merchi. si ten pouco, pero que estaba pensando que teño que facer outra cousa. Teño que facer isto así. Ai, que faz, muller? Así. Poñer bonito, e agora temos que poñer aquí arandos e frambuesas, vale? Podo E poñer facer contigo? capas, sí, claro. Venga. Pouco recheo, poñémoslle máis. No, eu poñeríalle máis, eh? Veña, máis. Sí. Ti pon arandos e frambuesas Vale. aí por riba. Frambuesa. Pero vou soltando así. Sí, sí. Vale. Creo que temos que apurar un pouco. Vale, está dicindo a directora, vamos a facer caso. Non me está dicindo, pero xa che digo eu. Sí. Conócela, non? Vale. Mais, pero Sí, cantos dalle. queres? Agora outra. Ah, vale. Vou coller máis así, se non... Mima, teño Outro. restos de filloa por toda a mapa. Vamos. Vamos, así, bastante recheo. Outro. Defense. Defense. Está guai, verdade? Mira, se te sobran 4 filloas na casa, fas un tronco nun momentiño. E... Ainda pamba. que é raro que sobren filloas na Vais. casa. Último. Xa, é verdade que é raro. Pero ás veces as que sobran ninguén as quere comer. E así todo o mundo vai querer comer. Isto vai non querer comer todo o mundo, eh? Isto sí. Isto... Pero digo, cando sobran ás veces unhas filloas na casa que ninguén as quere comer, as que quedan frías así por aí abandonadas. Dalle aí. Bueno, Buah, moi cargadas, gústanme. Toma. E outra. facemos un rolo. Tiñame, ao final non tiña que facelo aquí. Pero Bueno. que pasou? Que teño que enrolalo. Ao final, Ui, púseme aí- nervioso no primeiro momento. Queres que marche? No. Eu creo que queres que marche. No. Vale, vou marchar. Veña, sí, Vou marchar, chao, vou marchar. chao. Vou marchar porque... Sí. Vamos. Porque eso... Eu xa teño o meu rolo, eh? Ela no. Eu sí. Ela vai en proceso. Pero Eu hai sí. que deixala, Vamos, que... Supoño que se irá. acordas dos recheos que fixemos con queixo crema? Sí, que non me deixaches probar ese. Pero témolo aquí. O recheo é queixo crema, nata e azucre. Vale. E o que facemos, reservamos a mitade, botámoslle un poquinho máis de cacao e temos o que vai ser a nosa cobertura para darlle un toque... Para facer o tronco de Nadal. Para que de nos Xulián. pareza un pouco máis un tronco. Isto ten que quedar bastote, eh? Ten que quedar Bastote. bastote, claro, como a corteza dun bo carballo. Vale? Que che parece? Que fiaches daquela maneira. Por qué? Ten que quedar bastote como a corteza Bueno, dun pues bo carvalho. un alcornoque. Non ves, pero mira, vamos poñendo así e despois vamos decorar. Que vai parecendo un tronco, sí, non? Un pouco, sí. Pero é que eu si veixo un alcornoque así, tiro-me a abrazalo. Claro, ti sí, porque ti es deses que abrazan árboles. Pero a mí dame ganas de facer leña. A ti, con eso? Vale. Mira que bonito está quedando, Vale. Bueno, como che dixen, mira, máis doado que isto non hai tronco, Non hai tronco, que isto non dá problema ningún. Guau. E vai tasao, que non está sendo chega. Agardo polo ben da humanidade que fagas unha nevarada. Sí, pero vou facer máis cousas, gañotas. Porque a mí o que me gusta destas cousas cando facemos un tronco non é o tronco en sí, É o que lle pos. é o sotobosco. O solo... É o sotobosco. Entón, ti acordaste unha serie de dibuxos animados que había cando éramos nenos? Sí. Cando éramos Era- nenos, que en ti ou eu? Os dous, porque repuxeron moitas veces. Vale. Que era un señor pequeniño que era 7 veces máis forte que ti. Home, claro. Donde vivía? David el Nomo. Baixo un tronco. Baixo un Pues tronco. temos Baixo aquí- un tronco, máis unha... Temos aquí a David el Nomo. Ah! A eso damos. Feito por min, Pero cómese, David el Fondán, Nomo. sí, claro, home, claro. É con fondán. Con fondán, e vámonos sentar. Perdeu a perna. Nada, non te rías, non te Perdeu a rías. perna. Aí está David el Nomo. Matou a David el Ten Nomo. 7 veces máis forte que tú, Sí, non sí. te rías. O que non ten as dúas pernas. No, sí. e agora que vamos poñer unhas setiñas, que sempre hai unhas setiñas. Esas son velenosas, eh? No, estas non, que son de fondán tamén. Esas sí, pero... Esas que son así Pero vermellas mira que... Mira. Maravilla. Bueno. E quería un pouco de musgo, pero faltou unha materia prima, pero senón planto un musgo que... Moito musgo vin hoxe eu pola mañá, eh? Sí, home, claro, se biche de todo. Frío, Pues sí. musgo, madre mía, que día máis Sí, sí. completo, gañeta. En serio, en serio. Vamos á cañiza. Estefanía, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, Estefanía. Hola, Ah, estás aí. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ven, aquí na cañiza. Home, xa. Boa, que xamón, eh? Buah, que maneira de curarte Aí- na cañiza, Pero aí facedes Soy moi loco, unha cousa co xamón que é cortádelo sin rematar, o sea, sin cortar en lonchas, non? A ver canto é máis largo. Non é así?
Explica eso millón, por favor. Desarrolla eso. Cortan o xamón sin chegar a cortar a lasca de todo e cortan cara ao outro lado e fan como el libro, sabes? Ras. Así queda longuísimo, fan un bocata Mira que kilométrico. fan cosas na cañiza e ti quedaste caschuminada só. Que chuminada, si fan un bocata xigantesco de... Ostras! Ah, é verdad, sí, que foi. Perfecto, de xamón. Aí este ano, non? É verdad, é así. Veña, por 50 euriños, Estefanía, de que é o rolo no que está aquí David el Novo? De galleta. Moi ben, Moi 50 ben. euros, un aplauso para Estefanía de Cañiza. Que leva os cartiños do Voltes co prato. Moi ben. Cando é a festa aí? Mira que nevará, Estefanía. En Mira como neva. agosto. En agosto. Pois mira. Mira, David el Nomo, que iba a collelo frío como a cañotas. Está nevando. A David el Novo. Bueno, Estefanía, pois a ver se nos podemos pasar pola festa. Un bico grande. Igualmente, moitas gracias. Taloguiño, parabéns Chao. polos 50 euriños. Chao, chao. Gustoumo de... Qué bonito, Sí, o que pase... É tan bonito, Casi non se lle ve a cara. é tan bonito, porque está nevando por él. Non lle vetas máis, Claro. veña. Vamos con Merchi Rodal un segundiño e despois vamos coa convidada. A ver, Merchi. Mira, Bueno. solo hai que deixalo un Espera, vamos a sacar pouco na este neveira. Para que Hay vexan que ben leer nos as. milagres. A ver. Ten que estar enrolado e guardado na neveira. Mira que plano dan, Xusto a esquina. A esquina dos troncos son así. Ahora, mira, ahora imos solucionar. Oh. Chocolate derretido cun pouquiño de nata. É importante que o chocolate esteas... Non sei se vedes a Sí, textura. sí, vemos, Non vemos. está recién No, derretido, que no. está moi fluido, non. Ten que estar no momento xusto para que, se está moi fluido, ao final acaba caendo todo. E así, señoras e señores, é como se recupera o título de deusa das tortas. Bañamos esas esquinas que quedan máis feiñas. Damos por aí. Que pasada. Bueno, veña. Vamos con María, vamos coa xente da Coruña que está hoxe no Voltas co prato. Vamos para lá. Veña. Hola, María. Hola. Que tal? Hola, Arzuano. Hola, Juan. Somos Ai, Então, como estás? Eu estou ben. Estás ben? Eres chocolateira? Bueno. Pois mira, aí tens moito chocolate. Xa vexo. Estás vendo aí, estás vendo o tronco de Xulio, o tronco de Merchi. O tronco filho está moi ben, No, a ver, bonito quedoulle. Sí. Sí, Qué sí, pasada. Sí. Ahora veremos como está o de Merchi, porque lle está metendo aí moita sustancia, Sí, é unha bomba de relojería. É que, ó, Xa. é para que estamos aquí. Sí, para disfrutar. Pero ti xa comes e non gorda. Porque hai que entrenar. Ai, sí. Hai que ir, hoxe che dixo, hoxe fun ao monte a andar. Sí. Tuve partindo uns troncos a Xulio, que pasou frío pola mañá. Pero eres novo, pero eu xa resulta Bueno, novo. pero xa me dan uns cadrís, Xa me dan uns cadrís. Daquela chegas sobre anos... Estou destrozado. Estou destrozado. Doble. Veña, vamos ver o de Xulio Mato, vamos hasta aí hasta onde de Xulio. Vamos dar un aplauso a María, veña. O meu amigo é pasteiro. Mira, eu xa te cortei un trociño, María. E agora o que vamos facer é correxir eso que quedou aí sucio, botamos un pouco máis de neve e xa non se ve. Xa está. Aí está. Pois aí tes, mira, a cremiña, Sí, tes sí. queixo por dentro, queixo por fora, galleta, leite, unha maravilla. Mira o que é a naturaleza, como absorbe a neve o tronco, Que bonito, que bonito. Pois, Xulio pasada. Mato, É sabia, o teu creador de troncos de Nadal de confianza, merece o aplauso do público do Voltas co prato. É un sotobosco. Sotobosc. Vamos con Merchi, veña. A ver. Ese chocolate que pusemos a refriar É e que certo, enrolamos, chocolate. o desenrolalo, rómpese e fai así cortezas. E adornamos para que teña ese aspecto de rolo. Queres neve? Teño neve. Teño Queres neve aquí, Ah, gracias Julio, teño un poquinho de neve aquí. Teño neve a dolor aquí, E tamén lle poñemos ese poquinho de neve por riba. Ole. E agora Moi temos ben. que cortalo, non sei como imos cortar isto. Bueno, pois temos que intentar. Mentres o intentas, eu vou marchar á Vale, mesa vale. con María. Dámoslle un aplauso a Merchi Rodal tamén que merece. Imos probar, María. Ponte ali á dereita, na zona de probas. E eu digo a xente da casa que nos chame porque hai 50 euriños en xogo e a pregunta de concurso é a seguinte. De que é o tronco de Merchi Rodal? De filloas, Non te escoitei, Merchi? de filloas. De filloas. 664-483419, chamádenos. Temos 50 euriños en xogo e son para gastar agora, Que a semana que ven noite boa, María, hai moito que gastar, a xente sal tomar uns chismes antes, dirá a cea. Eso non se pode. E por que deixa os cartos xa aí? Claro. Despois xa non tes cartos. Claro. Pois mira, sabes que tes ti? O tronco de Xulio para probar. Así Sí. que, cando queiras xa vas probando de Xulio Mato, mentras agardamos por Merchi Rodal que vai traer a súa receita. Recordamos a pregunta, de que é o rolo de Merchi Rodal? De filloas. De filloas.
664-483419. Chamade, unha voltas co prato. Podes E comer seguide unhas setas, no noso que Instagram, como sempre, que queremos compartir con vos todas as receitas e toda a experiencia. Merche está pasando mal. A ver, Hai empecé 3 minutos pasando- que tiña que estar aquí, pero non está. Así que imos repartir cartiños. buena. Imos á Pobra do Borollón. David, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás ti? Eu ben aquí ao fresco. O fresco, bueno. Está mellor que a min. Agora fresco ten que facer, en calcara lado. Sí, hora, Dios mío. estamos no tempo. Sí, estamos no tempo, é verdade. Hemisferio Veña, norte. por 50 euros, de que é o rolo de merche? De filloas, Moi ben, un aplauso, 50 eurinhos que van para David, da Pobra do Borollón. gracias. Era larpeiro, David. Moito, o chocolate cántame. Ves? Pois era o teu día, non voltas co prato, David, era o teu día. Sí, Mandamos sí. un bico grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Gracias a vos. Hasta logo. Chao. Chao. E agora é o turno de María, que Ui, dixo teño as que mans cheas de chocolate. non pasa nada, Merche, eu quero ti igual. Este está feito as mans sucias de traballar. María non era moi larpeira, pero comer comeu, Ay, bueno. Comeu, Vamos alá, María, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Pues vai ganar Julio. Pois vai ganar Xulio. Pois aí está. Pois mira, vamos que No, Xulio. no, por favor. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos o luns con máis receitas no voltas co prato de onde? Da Televisión de Galicia. Chao. Mua. Si la nena es lo que quiere, que ni se hace de rogar, contigo quiere bailar.